programa ofrecido por... Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Señoras, señores, amigos e amigas, gracias por estar aí. En nome de todo o equipo que fai posible esta canle e este programa Falemos, empezamos unha nova edición e hoxe falaremos de tres concellos importantes, entre eles de Meis, coa súa alcaldesa con Marta Giraldez. Estaremos tamén en Marín, coa súa alcaldesa con María Ramallo. Faremos balance, lóxicamente, de o ano 24 e de cales son os orzamentos e cal é a proposta para este ano que vai empezar dentro de uns días e tamén do Nadal, de todo o preparativo das festas. E abrimos este turno de análisis falando para falar de o Concello de Caldas de Reis para facer esos balances ou este balance deste ano 2024 co seu alcalde, con Juan Manuel Rei. Benvido, boas noites, señor Rei, como estamos? Boas noites. Bueno, que balance faríamos? Estamos a un mes, menos de un mes xa para acabar este aniño. Como foi este ano para os veciños de Caldas e para a xestión do goberno municipal? Hasta aí nada, trataría sido un bo ano, coas circunstancias que se van a dar ao largo do mes de diciembre, vais a tratar de un moi bo ano, tal vez do mellor ano en moitísimas legislaturas, e vamos a ter tempo seguramente a debullalo ao largo do programa. Home, claro, tamén ven para eso, non? Para falar incluso hasta de boas xestións e de éxitos. Sí. Pois xa sabe que hai uns días o Partido Popular dixo que, bueno, que todo ao revés. A ver, parece ser que non funciona o concello. Eu creo que non todo o Partido Popular, pero o líder ten unha realidade desenfocada xa hai moito tempo, e digo en términos políticos afortunadamente para min, non? Pero vive unha realidade paralela, non? As circunstancias son evidentes. En este momento estáse dando a ampliación do instituto, en este momento estáse dando na parroquia de Vimil unha concentración parcelaria. Estes dous elementos darían xa para de por sí decir que estamos ante un moi bo ano, non? Pero é que estamos pendientes de que se reincorpore a registradora do municipio de Caldas para dar de alta a cesión por parte do Ministerio de Fomento dunha parcela de 10 hectáreas na Aboi, que nos dá canchas para desarrollar todo un proxecto moi amplio, non? Temos tamén xa, a través do plan estratégico da Diputación, conqueridas 875.000 euros para a urbanización a moi alto nivel do Campo da Torre. E quero dicir, precisamente porque me comentas da oposición, que é un proxecto diferenciador. Nós queremos mellorar os veciños do Campo da Torre e eles apostaban, en concreto apostaba tanto no pleno como en prensa posterior, apostaba por un gran auditorio nuestra radio. Nós queremos axudar a xente e vamos a apostar por este tema no Campo da Torre, que é un dos lugares emblemáticos do municipio, pero tamén estamos falando de que hai para realizar ao longo do inicio da primavera
eu, de feito, irei a semana que ven a Madrid para axilizar o máis que poida esta inversión. Hai unha inversión de máis de 3 millóns de euros na 640, que abarcaría todo o municipio. Sin rematar o mes de diciembre, se non estará concluído moi adiantado, ou habrá un novo centro da terceira idade, con un alquiler con opción de compra, con 400.000 euros de compra, unha compra da que estamos moi orgullosos. E, por certo, que os temos que gastar porque o líder do Partido Popular, que no seu momento era o líder de Independientes, se negou a ceder o local do mercantil para uso público, que todo o mundo en Caldas entendería que sería o seu. Está hoxe, pois, está privatizado, de feito, en algo que non correspondía. Nós tuvemos que ir á merca deste local precisamente por non haber podido acceder a isto, a pesar dos intentos reiterados por parte deste alcalde en facer deso algo público, que eu creo que, dadas as circunstancias que se viñeron dando ao longo do tempo, era o que preveían os seus fundadores. Os seus fundadores non preveían para nada o uso que está tendo neste momento. Xa. Acaba de mencionar vostede digamos que a dotación para 640, e, sin embargo, o que se queixa o Partido Popular e o que se queixaba o señor Fernando Pérez, o señor Pérez, era que vostedes non facilitan información do trazado nin da variante. Non, son cousas distintas. Por un lado, a inversión na 640 está conquerida, e un dos motivos polos que irei a semana que ven, non sei, martes a Madrid, é pola variante. De feito, sabes que no inicio non o puxen como logro, porque ainda non está conquerido. A información que eu teño é que están rematándose os planos que se remitirán en formato borrador ao Ministerio antes de fin de ano, e a súa exposición e o logro dos permisos medioambientales e patrimoniales se irán a posteriori, ao longo do primeiro trimestre do 25. El non ten máis información porque non hai máis información que darlle. Na temos nós, temos esta información de xestións que se van facendo telefónicas, non vimos planos, deronnos pistas moi por encima, pero que non son trasladables á opinión pública porque ao mellor non se concretizan e, polo tanto, vender fume non é o caso. É mentira, sei que hai algúns concellos transparentes, moitos á altura de Caldas, ningún máis. A transparencia é unha divisa que xa é anterior a min, anterior a miña chegada á alcaldía, pero a transparencia total. Non hai ningún concelleiro da oposición que non teña acceso á mesma información co grupo de goberno, e eu levo iso á gala. Se ele accede a calquer departamento e pide información, se non lle dan é porque non hai. E isto é o que sucede no caso da variante. Non ten máis información que nós. A que me foron trasladando linha de palabra, non teño documento ningún, non está agochado, porque é que, ademais, eu creo que digo unhas tonterías que alucinantes, porque cando un fai algo, de agochar algo será para beneficiarse, ou para cal é o rédito que se lle pode sacar a non dar unha información, a non enseñar un plano. Iso non se lle ocurre nin ao que se va a Manteca. A Fernando Pérez, sí. Entramos neses éxitos, debullamos un pouco máis esos éxitos. Sí, vamos alá. Vamos alá. Váyalle poñendo nombre. Bueno, e hai dúas cuestiónciñas máis que se van a dar, eu teño confianza que se vayan a dar, que tamén as vamos a debullar. Unha teño moi adiantada e probablemente logo, se a lugar, soltaría ao final. Bueno, xa ven da legislatura pasada, presentamos un proxecto a Europa, a fondos determinados, que a través do Ministerio da actual comisaria Teresa Rivera, cando levaba o Ministerio, e nos veo aprobado. Tiñamos un informe previo dicíndonos que estábamos ben colocados e que non lo iban a aprobar provisionalmente. E non lo aproban provisionalmente, pero chegou esta semana a aprobación definitiva. Quero, ademais, facer o próximo 16 de decembro, se encaixan as datas, unha presentación deste proxecto, porque vai a ser a transformación de todo o Xardín Botánico, que é, como todo o mundo sabe, un dos lugares emblemáticos de Caldas.
Hai, por un lado, obras infraestructurales e hai tamén moito turístico e de difusión, non? 1,5 millón teñen tripas e, polo tanto, vai a dar para estas dúas cousas. Feito, xa empezaremos con un proxecto museístico tamén, vencellado ao proxecto. Isto non estamos falando de algo xa, pois conquerido. Isto é así e está aprobado, chegou a aprobación definitiva estes días, e o día 16 daremos máis... Plazo de execución, sabe? Un ano. Un ano. Sí, ao largo do ano 25... O sea, 25 vai ser... Vai ser para esa inversión, sí. Bien. Outro positivo? Na 640, sí. Que iría desde sí. Prácticamente, por falar xenéricamente, para os veciños, ainda que non é tan así, abarcaría pois, prácticamente toda a traza da 640 no tramo que compete ao municipio de Caldas. Son 3 millóns largos de euros e será unha renovación importante, potente de toda a capa de rodadura, que é certo que precisa e moito, e en algún tramo máis alá das concrecións no proxecto concreto que non ten moito sentido. Dos marxes e sí, tal, non? Sí, non quer dizer que hai un momento tamén na traza máis urbana que se solapa ca 550 e que tamén virá en ese cachiño tamén mellorada e son pois tamén unha cantidade importante, non? Execución, sabe? Creo que estamos falando de 6 meses. 6 meses, primavera, verán. A nós, o que xeron da súa delegación é abril. A miña intención esta reunión que intentarei ter en Madrid, sí. Se anticipar o máis posible. Ben entendido que estas obras requieren de bo tempo. Claro. Entón, a mellor, tampouco é que a precipitación nos axude moito, pero na medida de que a ver como ven o tempo tamén. Exactamente, se a climatoloxía favorece, adiantalo, pois non nos disgustaría. Primavera, verán. Primavera, verán. Bueno. Hai estou pendiente de eso que comentaba ao principio, de contactar mañá coa registradora para ver cando firmamos a cesión definitiva desas 10 hectáreas, sobre todo 7 delas de un altísimo valor estratégico, porque permítennos, iremos vendo como se desarrolla ou que se desarrolla aí, e na medida do posible con todo o consenso posible, pero 7 hectáreas é unha cantidade significativa de metros que darían para instalacións deportivas e tamén para algunhas naves para obras e para servicio de limpieza, porque sempre sería para servicios municipais. Servicios municipales, sí. No lugar ou Aboi é... San Andrés. Aboi é un lugar da parroquia de San Andrés moi vencellado. Correcto. Moi vencellado ao pobo. E temos, no plan extra da Diputación, nos optamos pola urbanización do campo da Torre, non? Por humanizar todo aquel conxunto que ten todas as connotacións históricas, de pertenencia ao camiño, de ser emblemático, e un proxecto pois, chulo, moi baseado na pedra, como casi toda a reforma urbana do Concello, con 800 e pico mil euros, iso que é desde o proxecto estratégico. Se a eso lle engadimos a situación actual do Instituto, que está se ampliando e que vai dar lugar a un discurso de que ramas ampliamos e de que cada onde enfocamos as nosas actividades a futuro en enseñanza, e tamén falaríamos de 4 millóns de euros largos, e engadimos de novo a parcelaria. Todo isto fai que en este momento sea óptimo. Somos ambiciosos e esperamos máis, e por eso, se me faz a pregunta, xa te contesto cal era eso que querías que desvelásemos. Deixenos unha primicia. Ou dúas. A primicia é que a través de Zona Franca, co Concello de Vilagarcía, e nós está moi adiantada a redacción de un convenio para ampliar o chan empresarial no polígono do Pousadoiro. E neste caso nos corresponderíanos 100.000 metros cuadrados, 10 hectáreas que estamos, creo que moi cerquiña de poder dar esa primicia máis fundamentadamente que agora que neste momento. Eu dou isto porque estamos traballando neso. Creo que vamos a cadar, e ao longo do mes de diciembre vamos a cadar, e sería, pois como regalo de Reyes, máis ou menos.
Vamos, un dos, digamos que das seivas ou dos eixos troncais que tuvo Caldas durante, bueno, toda a vida, non? Xustamente, xustamente. Claro. Temos un moi bo asentamento nas Veigas do Almorzar, certamente é que con unha legalidade xustiña. Ahora aí tamén quero facer un En que minuto resultado están as Veigas de Almorzar? Bueno, non sei se quería facer isto e logo apunte se non era o mismo. No, sí, é ao rededor disso o discurso iba vencellado das Veigas de Almorzar. Eu quero decir que exactamente igual que facía antes a reclamación do mercantil para uso público e que fora Fernando Pérez o que había impedido esa posibilidade, máis dun xeito notorio, dun xeito palmario, sucede o mesmo aquí. As Veigas de Almorzar é moi anterior á democracia e todos os que fomos chegando á alcaldía en democracia pois fomos asentando na medida posible ali con moitos riscos xurídicos personales. De feito, tuvamos que ir diante do xuez a explicarlle algunhas das cousiñas que se foron facendo e que gracias a Dios pois o xuez entendeu-nas ben, porque senón estaríamos noutra situación. Teño que decir que o maior dos problemas das Veigas de Almorzar foi a inclusión na APRO. E isto, como está recollido en actas plenarias, o único responsable de inclusión, o único responsable de inclusión das Veigas de Almorzar na APRO é Fernando Pérez. Porque levou a moción a pleno cando ainda non era de independientes. Cando, en fin, cando estaba na plataforma, todavía? Sí, cando ainda era na intimidade de esquerdas. Na intimidade, moi intimidade, eso non o precisei nunca. Pero cando ele se identificaba de esquerdas na intimidade, levou a pleno en dúas ocasións a pertenencia ao APRO. Hai que dicir que en aquel momento, na primeira vez, non chegaban o 5% dos municipios de Galicia que perteneceran á APRO. Inda hoxe non chegan ao 30%, ou están aí no entorno do 30%, un de cada tres, un pouco menos ainda. E en ese primeiro intento, ele era independiente, non se leu adiante. Incluso o Partido Popular votou en contra desa proposta. Pero traballou o tema e traballou o tema... Falando de máis de 20 anos, non? Por aí. Non, 18 anos son os que fago 16. En diciembre fago 18 anos de alcalde. 16 anos. Sí, 16, 15, 16 anos. Nun segundo intento comezou o Partido Popular e o Partido Popular vota a favor tamén, éramos a lista máis votada, pero non éramos maioría absoluta, e se incluye na APRO. Eso foi un antes e un despois, porque a máis generou agravios comparativos. Agravios comparativos que hai multitude de povos donde a APRO non interviña, que teñen asentamentos exactamente igual de alegales, que non ilegales, de alegales, cos nosos, coa ventaxa competitiva de que os seus empresarios non pagan sancións. E os nosos sí que teñen que repercutir nos seus produtos. Entonces, ese error que efectivamente é así porque é demostrable, teno que cargar Fernando Pérez no seu debe. E os empresarios saben. Os empresarios saben porque o temos debatido longamente. Iso non quere dicir que a situación de Veigas non sea mellorable. Hai que seguir intentando. Eu teño para min a impresión de que hasta que funcione a circunvalación non seremos quen de legalizalo. En ese momento, o que hoxe é un vial da 640, un tramo da 640, pasará a ser municipal. E en ese momento, esa legalidade, sin máis, transformarase en legalidade. Estamos intentando, por máis dun camiño, tamén con técnicos da Zona Franca, están vendo se hai solucións alternativas. Eu son escéptico. Xa o teño comentado. Fácil non vai ser, pero sería, lóxicamente, sería un esfaldarazo, sería unha boa noticia para a comarca e para Caldas, principalmente. Sí. E para todas as industrias e empresas que están ali asentadas, que son, bueno, a cantidad de postos de traballo que xeran, non? E da riqueza. Sí, vamos a ver, con respecto aos postos de traballo que dis, que tamén, pues, decía, dinme que decía Fernando Pérez na última intervención, nós estamos disfrutando en este momento dunha escola taller. E xa nos ten avisado, hai meses, que o próximo ano na teremos, en base a que dispoñemos de unha situación de paro óptima.
E o din os dele. Non o digo eu, digo a Xunta, non? E eu, ainda que me moleste moito non ter unha escola a tallar, se ese é o criterio e ese é o criterio que se aplica, non teño nada máis que aceptalo. Me gustaría, a pesar de todo, dispoñer dela, porque se lle dá solución a 20 ou a 30 familias e bueno, pues está moi ben, non? Ora, se efectivamente vai a ir a un sitio onde hai máis paro e que a circunstancia é esa, non teño máis que aceptar. Oxe, denos a coñecer os datos do paro a nivel nacional e, bueno, lóxicamente regional. Non sei se ten o dato concreto do Concello de Caldas. Non. Bueno, pois eu tampouco. Bueno, o próximo día. Non o teño e debe ser das primeiras veces que non o teño en tempo real, porque esta mañá tive unha circunstancia médica e non estuve no despacho. Bueno. Xa yo contaremos cando teñamos. Mañá non damos. Sí, seguramente malo non será. Claro. En términos comparativos, estou aventurándome, pero en términos comparativos ca provincia e ca Bisbarra, seguramente serán bons datos. Ahora, non sei o dato concreto, non o sei. As obras do Instituto Aquistelenis, ou do IES Aquistelenis, xa empezaron. Como se están levando as clases nas provisionales? Ainda se van a dar. De momento están instalando os módulos. Todavía non se están celebrando as clases. Que iso é outra das cuestións. Quero dicir, se por Fernando Pérez fose, nós huéramos posto cartos que non nos correspondían, porque inicialmente se firmou un convenio e nós respetamos a firma do convenio ao 100%. O que di no convenio é o que temos que facer. E hubo sempre moita controversia. Si el Concello le pone trabas, no, el Concello respetó la fiscalidad, la paga, el tema del licio, la posibilidad de negociar ca finca de María Arecha, a posibilidad de negociar, non de pagar de nós. Son cosas distintas. Nós anticipamos a xestión, acercamos os que tiñan que xestionar o tema, facilitouse a empresa todo aquilo que nos foron pedindo e todo se facilitou. El iba por dicindo que nós que lle poñíamos trabas, ninguna traba, feito é que están nelo, non? Sucede igual co centro médico, que tamén está encallado, e hai tamén un borrador de convenio que respetamos ao 100%. Pero as aulas, digamos que as aulas móviles, sí. Xa se están instalando, pero todavía non se celebran clases aí, non? Hasta onde eu sei, non. Vale, perfecto. Hasta onde eu sei, non sei da última semana, porque, bueno, estuve en outras cousas tamén, con un feito tamén moi importante que foi o que me ocupou estes días desta semana dun xeito 100%, que é a renovación das palmeras. As palmeras habían tido este ataque do picudo, hai unha memoria de un técnico moi cualificado que nos recomendaron en temas de palmeras e o próximo lunes empezaremos o traballo de restauración. Se van a poñer palmeras de outras variedades? Sí, vamos a ver. Nos primeiro con técnicos de Areeiro e logo con este técnico... Estación fitopatolóxica do Areeiro. Sí, con a Estación fitopatolóxica do Areeiro e logo con este técnico que posteriormente tamén pareceu técnico de Areeiro, a posteriori. Fomos sempre traballando en función de que ese é un espacio moi sensible e queríamos, pois, basicamente o mellor, non? E inicialmente se nos falaba, polo feito do picudo, que era mellor cambiar de plantación. No grupo de goberno e polo que eu fui pusando entre a xente, aquilo chamouse sempre as palmeras. E chegamos á conclusión de que se non podían ser as actuales, porque o picudo que nos buscaran especies do máis resistente e en outros formatos, pero que seguira sendo un punto de encontro que se denominase as palmeras. Entonces, por aí nos fixeron chegar outras especies, outras variedades e outro diseño, non? Sobre todo no parterre que enfrenta a iglesia, pois unha disposición de palmeras pequenas, máis asardinadas e todo isto. O que lle quero dicir aos veciños é que a restauración, que ten financiación propia e arranca esta próxima semana, a opinión conviría ter a prudencia de non dala de inmediato, porque non podemos poñer palmeras do porte actual, é imposible. Claro. Entonces, plántanse no término que din os técnicos, con formatos de hasta 3-4 metros de altura, para que se vayan aclimatando en outras variedades e irán medrando. Claro, obviamente, non son as que tiñamos, nin as que aínda non están afectadas polo picudo, que teñen un porte e unha dignidade botánica fora de toda dúda, non?
Por eso me gustaría que... Pero as xeracións máis novas veranas crecer, non? Tamén. Sí, claro. Home, eu, as que están máis pegadas á calle Iglesia, recordo plantalas e velas medrar. Por tanto, os demais eran o mismo. Tamén é unha boa asignatura, un bo coñecemento, non? De que se vai vendo crecendo. Quixeron, ademais, darlle aos técnicos unha complementariedade desde a biodiversidade, desde que sirvira tamén un pouco como elemento educativo e ver que hai distintos tipos de palmeras, follas, con frutos, outros. Sí, que hai moitas variedades. Efectivamente, e aos picudos estos non lle gustan todas. Vouche contar unha anécdota que é simpática, porque eu fixen esa pregunta ao técnico, e mira, poñemos outras, pero que pode pasar? Din que son máis resistentes, e o técnico, con moita sorna e con moita habilidade, dixo, mira, eu creo que isto pasa como cos humanos. Cando vamos a un restaurante, se hai solomillo, comemos solomillo, pero se non hai solomillo, eso me dixo, e eu entendino perfectamente. Vale un bocadillo. Eu entendi perfectamente que estas, se non se atopa un antídoto antes para o picudo, pois igual cando acaben con unhas, empecen cas outras. Que non sea así, que se equivoque o técnico. Que se equivoque o técnico. Porque ademais as palmeras son moi visuales, son moi vistosas. Sí, sí. Como está a Navidad? Vostede é moito de Nadal, señor Rei? Gostalle moito, así, sensibilízase máis? Xa fun menos. Non fun especialmente da Navidad, pero logo vamos incorporando os elementos creativos á familia, os necesarios, os influencers, os influencers domésticos, e coa chegada dos influencers domésticos fíxeme navideño porque son días ablandou, entonces como ablandei. Hasta os máis duros ablandei. Sí. E gusta, máis días que me gusta moito e ver, a certa bondad que vamos predicando todos nese día, pero sobre todo a cara dos máis pequenos, gusta. Xa me gustaba cos fillos, Cambia moito. Pois sí, ese aspecto navideño. E que organiza o Concello de Caldas? Porque en Vigo xa empezou hai uns días a Navidad. Bueno, en cada lado, en cada sitio fan as cousas como se fan. Nós sempre temos un programa básico de Navidad desde sempre, xa desde con anterioridade incluso a chegada da democracia. Hai o alumeado, é un elemento emblemático e con outro lado de primeira magnitud, e ademais que levamos anos tendo un bo alumeado, pois certamente interesante, e hai outro elemento que é a cabalgata de Reis, que temos unha cabalgata realmente vistosa. Eso xa está de sempre, e, bueno, vai habendo incorporacións e novedades, e logo, cada ano, pois, vanse incorporando novas, hai todo un planeamento da Navidad, non? Tamén desde o comercio, colectivos, asociacións, claro. Ahora mismo vindo para aquí, que me teño que chamar a xente que me son especialmente amiguetes, hai na esquina da intersección da 550 coa carretera de Portas, hai un Belén moi bonito que quero felicitalo, pero quero felicitar a esos e a todos os veciños. Certamente, nos últimos 4, 5 ou 6 anos, as calles en mans dos veciños, porque hai que recordar, reconocer que o Concello facilita as cousas, pon verde, pon algún material que nos piden. Isto, o traballo dos veciños está sendo encomiable e as rúas lucen espectaculares. As parroquias e as aldeas é moi importante, non só o casco, sino que tamén despois, haxa ese, que axude a recordar ese espírito, non? E que, lóxicamente, aí o que nos levou, digamos, eu creo que a pandemia de estar recluídos dentro e que as luces tuveran ese significado tan importante e poder dar un paseo, supoño que, que eso ablandou tamén os espíritos e os corazóns, non? Sí, tamén quero dicir que certamente hai que facer un pouco de autocrítica. O diferencial entre a Navidad urbán e a Navidad rural sigue sendo moita. E iso teño que entonar a mea culpa, porque non estou solo para vanagloriarme. Non fomos quen de ter un programa razonable,
é variable según que parroquias, Sí, iso, xa. pero bueno, é razonable nas parroquias e que sin duda tamén o merecen, non? É verdade que é sempre un tema de cartos e sobre todo demanda Bueno, moito. pero ás veces non é tanto carto, senón, o sea, poñer 4 luces e un arboliño. E 4 luces son caras, o sí que o arboliño ou algunha actividade ou isto, o tema do alumeado é realmente caro. Pero bueno, non por eso hai que deixar de intentalo e de cada ano pois, implementar un pouco máis. Pero se eu quero facer autocrítica, nese sentido, é mellorable. Faga un chamamento, se lle parece, estamos acabando, faga un chamamento, unha invitación a que, bueno, fagamos o camiño indo e cheguemos a Caldas, ou que vayamos a Caldas turísticamente ou que queira, ou faga, digamos que como última intervención, a aportación que vostede queira. Non, pode ser en calquera das direccións ou un mix. É verdade que Caldas ten unha atractividade natural alta, non? De feito, esta mañá comentaba o concelleiro que estamos falando de 150.000 visitantes este ano, non? É unha cifra potentísima da que temos que estar orgullosos e moi satisfeitos. En ese sentido, pouco máis hai que decir, é dicir, animar a que sigan vindo Claro. e que seguiremos intentando estar á altura no estado das infraestructuras, no estado do pobo e tamén na programación cultural que, de novo, na vila se está dando. Pero, dito isto, eu quero decir que bueno, a Navidade hai que vivir con toda a plenitude. Creo que toda vez que temos pasado o tema da pandemia, que as cousas pois, marchan no Concello razonablemente ben, eu animo a que se sumen a un disfrute navideño o máis potente que sean capaces en cada caso. Pois, señor Rei, lle desexamos bo Nadal e hasta unha vindeira ocasión e agradecemos moito que haya compartido connosco esta noite. Como sempre a vos, porque sodes un vehículo imprescindible. Bueno, pois, bo viaxe, bo Nadal e hasta unha vindeira ocasión. Moi ben. Moitas gracias, boa noite. Nos vamos a Publicidade e, da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a María Ramallo, alcaldesa do Concello de Marín, ca que faremos un repaso, lóxicamente, por toda a xestión deste ano e tamén por las actividades que teña organizado este Concello capitalino para estas festas que son o Nadal. Así que non o perdan, será dentro de un instantiño hasta ahora mismo. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. De novo, estamos con todos vostedes e lle damos a benvida e a boa noite a María Ramallo como alcaldesa de Marín. Señora Ramallo, boa noite. Hola, boa noite. Que tal, como estamos? Aquí andamos, moi ben, encantada. Que tal a intermunicipal en Valladolid? Bueno, pois non puden asistir, o vin un pouco no streaming, pero bueno, esta
moi ben traído que se xunten concelleiros, alcaldes, alcaldesas, e que a política local forme parte tamén en algún momento da axenda, porque penso que a veces, bueno, somos os hermana pobre, estamos aí, pero, bueno, é moi significativo porque prestamos moitos servizos, non? Claro, claro. E comparado co Congreso e comparado con... Que balance fai ou que análisis fai a alcaldesa Marín, que ten moita experiencia política en diferentes cargos, da situación e do, digamos que, dos altercados que está habendo desde o punto de vista político e da tensión política que hai, a xusticia, a política, os reproches entre as dúas forzas políticas PSOE, PP e PSOE? Bueno, penso que estamos vivindo momentos que complexos, complicados, tensos, non é a mellor cara da política con mayúsculas, non? Eu penso que todos os que nos dedicamos á política local, eu por propia convicción e vocación, que temos tan preto os veciños, que tratamos de resolver no día a día problemas, moitas veces, cando te sentas pola noite a facer o repaso nos telediarios ou nas tertulias, pois a verdade é que pensas que a veces está noutra realidade, non? Eu penso que a practicidade que ten a política municipal, eu penso que hoxe en día, coa exixencia da xente, da sociedade, que creo que é moi exixente e debe selo, penso que hai que darlle unha volta a facer política útil, non? Desde todos os estamentos onde estemos. Creo que non é construtivo todo o que está pasando, creo que desprestixia o gran traballo que se fai desde a parte que nos dedicamos á política. Penso que moitas veces nós non somos os mellores comerciais de nós mesmos, non? Eu penso que en política hai moita xente que abandona puntualmente o seu traballo, que adica a súa experiencia, a súa formación, que se involucra nun proxecto tratando de acertar, que dedica moitísimas horas do día, e penso que eso é para poñer en valor, non para ofrecer esa imaxen que nos desprestixia, non? De cara ao cidadán, e que sinte esa lesanía de que empeza moitas veces a pensar si verdadeiramente facemos algo, si verdadeiramente somos útiles, si verdadeiramente... Eu penso que hai que tratar de poñer en valor o gran traballo que se fai desde os concellos especialmente, pero que tamén que se pode facer desde gobernos, penso que serios e responsables. Estamos nun momento efectista, nun momento moi convulso, nun momento onde, bueno, están en jaque moitas institucións do Estado, que penso que, non sei se algunha me falta por poñer en jaque, pero están prácticamente todas nestes momentos moi cuestionadas, e penso que eso non é bo, non é bo para a xente, non é bo para a sociedade, e o que se trata, hai que tratar entre todos de resolver problemas. Eu lle prometo que desde que me levanto hasta que me acosto, eu sempre vou para casa con moitos problemas, moitos de difícil solución. En eso está un pouco a enerxía que tratas de emplear día a día en tratar de buscarlle solución aos problemas. Calquer outra posta en escena, non sei, medir os tempos, facer esa política, eu que estuven, como decía vostede, bueno, pues noutros escenarios, non estaban tan contaminados ou non estaban tan convulsos, é verdade, pero sí creo que fai falta dosis de realidade, tratar de resolver problemas, senón estaremos facendo un fraco favor ao que debe ser un servizo público, coa mellor intención, co ánimo de acertar, tratando en definitiva de estar ao carón da xente, resolver os problemas. Tivemos efectivamente ahora desastres, en fin, tremendos, e creo que estamos para axudar, non para empeorar as cousas, non? En fin, cando as institucións se tensionan e se crispa, eu creo que perdemos todos. Totalmente. Creo que perdemos todos. E os primeiros, lóxicamente, pois é que desconfiamos ou perdemos o crédito na propia institución, non? Eso é malo para todos. Perdemos todos, e non debería ser así, porque é unha ferramenta que debe ser útil, que debe ser práctica, que debe estar cerca da xente e que debe resolver problemas. Eu me dedico á política, en definitiva, por eso. Moitas veces non acertaré, pero... Imos a Marín, entonces. Aí vamos. Imos a Marín. Quedámonos en Marín. Estamos terminando o ano 24, nos quedan 3 semanas. Sí. Bueno, que relación fai ou que balance fai deste ano, pois un pouco a nivel de obras ou de grandes proxectos ou de grandes investimentos?
Bueno, a verdade é que este ano 2024 empezamos con un gran número de obras abertas, en marcha, co ánimo de sacalas adiante. Moitas veces sempre dicen que os que nos dedicamos á política facemos obras preto das eleccións. Eu digo que facemos obras cando cadra, sempre que podemos e sempre que tratamos de conseguir sobre todo inversións, dotación económica e orzamento, non, para poñerlas en marcha. É verdade que xa o anunciábamos o ano pasado, iba a ser un ano de posta en marcha de obras na Avenida de Ourense, de obras na Rúa Concepción Arenal, de obras nos pabellóns como o Pabellón da Cañota, de obras que van a iniciarse na contorna do cementerio de Chalanas, co propio Paseo Alcalde Blanco, tratando de fortalecer ese gran elemento turístico que temos, que é un paseo carón do mar, e tamén as obras do propio auditorio, que deixo un pouco para o final, porque son obras que se prolongan ao longo de varias anualidades. Vamos a entrar no ano xa 2025, donde efectivamente será o remate deste gran equipamento cultural. Marín leva peleando, loitando, exixindo moitísimos anos ter ese continente cultural onde nos permita estar ao carón de cidades do noso tamaño, non? Marín, penso que en Galicia eu fixe un día para exixir esa comparación. Penso que éramos dos concellos de maior tamaño de poboación que non tiñamos unha infraestructura onde poder ofrecer, sobre todo á cidadanía, ese repertorio cultural, esa serie de, que creo que nos genera un plus. Eu penso que no ano 2025 será o ano do remate das obras, da posta en marcha en funcionamento desa infraestructura, e para Marín será importante. E nomeo así algunhas obras, as que estamos, entre comillas, sufrindo, porque mentras hai obras hai incomodidades, hai nivel de exigencia da xente, pero tratamos, en definitiva, de facer obras que nos poña un pouco no mapa, de gañar espacio en distintas beirarrúas, de que as calles sean máis seguras, de que haya un tráfico moi comedido, sobre todo en canto a velocidade, de tratar de facer unha cidade atractiva, onde os paseos e camiñar se faga da maneira máis accesible, onde barrios que estaban máis alonxados, como o barrio de Canto da Area, tanto pola Avenida de Ourense como pola parte de Concepción Arenal, estén máis pretos do centro. Ese é o obxectivo destas obras, que esperamos tamén culminar ao longo deste ano 2025 e poder xa disfrutalas. Por iso digo que o ano 2024 si foi o ano de posta en marcha de moitas obras, pero tamén das incomodidades. Eu non son axena a que os quebradeiros de cabeza non só para os usuarios, sino tamén para o propio Concello, que ten que ordenar e dirixir, que moitas veces non é doado. Eu sempre lle digo a cada un que cando ten obras na súa casa sempre un quebradeiro de cabeza, imagínense en distintas rúas, que sempre hai incomodidades. Eu penso que foi un ano verdadeiramente inversor, que se fixeron obras que levábamos moitos anos demandando, e sobre todo que se fixeron gracias a inversión que se fixo de outras administracións. Falo do Ministerio de Transportes, falo da Xunta de Galicia, que en definitiva, tanto nas obras do auditorio como nas obras de Concepción Arenal, foron claves para que un concello como o noso, que prácticamente non ten capacidade inversora por sí, sino que a maioría do orzamento municipal se vai no gasto corrente, ten que plantexar estas infraestructuras coa axuda da Deputación de Pontevedra, da Xunta de Galicia ou de calquer ministerio, ou de fondos ou axudas europeas que nos permitan dar ese salto de calidade e poder invertir en distintas infraestructuras que penso que eran moi necesarias. ¿Y cómo se armoniza esto con servicios de parking, plazas de aparcamento, disuasorias ou non, ou no propio casco urbano? Porque, lóxicamente, o coche sigue sendo non só para os turistas, non só para os de fora, pero tamén para os veciños. Aquí en Galicia temos que usar moitas veces o coche porque non hai transporte público, non hai metro para ir a non sei onde. Bueno, pois efectivamente, ese é o gran problema que temos penso que na maioría das cidades. Da igual o tamaño, pero eu falo dun tamaño como o noso, como o de Marín, son cidades medianas, donde efectivamente hai un parque de automóvil que é chamativo, porque nos últimos 10 anos incrementou moitísimo os vehículos por domicilio, é dicir, temos moitos vehículos por casa, e polo tanto o parque móvil se incrementou. Cada persona nunha casa no rural necesita un coche para moverse. Sí, eso é verdade. En definitiva, as cidades tendemos a ilas gañando, sobre todo os cascos urbanos. Marín ten un casco urbano moi compacto, hai rúas peatonalizadas, hai rúas onde se pretende
que a afluencia de tráfico sea menor e efectivamente o aparcar nunha zona céntrica xa era difícil antes e cada vez vai ser peor. Nos intentamos atallar este problema, que somos perfectamente conscientes e levamos a traballando nel varios anos. Un pouco en tres frentes, eu o decía aquí noutros debates e sigo insistindo porque esa é a fórmula que temos non en Marín, sino penso que están aplicando na maioría das cidades. Pusemos en marcha a zona comercial de 2 horas, é dicir, nas calles céntricas onde hai comercio e onde antes era prácticamente imposible aparcar en horario comercial e solo en horario comercial permitimos aparcar 2 horas de xeito gratuito. Eso que permite que haxa rotación, que en sitios onde antes nunca había un sitio preto de... Bueno, que non deixe o coche ali todo o día. Que non deixe o coche todo o día, toda a noite ou varios días ou varias noites, non? Que haxa esa rotación. E despois tamén fomos creando e temos máis de 15 bolsas de aparcamentos disuasorios. Eso significa que nós, a través de cesións gratuitas ou ben de contratos de aluguer, pois alugamos parcelas que as preparamos mínimamente para que eses aparcamentos sean gratuitos. É verdade que algúns ten máis rotación que outros, porque é verdade, como lle decía ao principio, que como os coches por casa pois tamén aumentaron, a xente os utiliza tamén como praza de aparcamento. Non era ese o obxectivo inicial, nos pretendemos que esas bolsas de aparcamento teñan tamén esa rotación, pero inicialmente tamén somos conscientes de que hai que darlle algunha solución ou algunha salida. Ese vai ser o panorama e as liñas de actuación de cara ao futuro. Penso que o estamos facendo en Marín o igual que están facendo en outros sitios. E paralelamente nos fixemos un estudio de onde ubicar un aparcamento subterráneo. Xa sería un aparcamento subterráneo, un aparcamento subterráneo de pago. Fixemos os deberes e fixemos os estudios de costes no parking situado no Parque Guren. E é verdade que desde o punto de vista económico non sae rentable para que unha empresa faga como antiguamente se facían as cousas, unha construción e unha posterior explotación. É verdade que fixemos tamén un análise dos parkings subterráneos noutras cidades e tamén nos atopamos que moitos deles pois tiñan tamén problemas de cara ao futuro, moitos tiñan que ser rescatados, pois porque as xestións económicas non eran eran deficitarias e, polo tanto, o Concello tivo que botar man. Nos estamos agora neste momento tratando de buscar alternativas de como sacar adiante, non como con un esquema tradicional que era unha concesión onde unha empresa facía a construción e despois o explotaba, sino que terá que haber inversión pública, sobre todo para a construción do propio aparcamento. En eso seguiremos dando pasos de cara ao ano que ven, pero son un pouco os tres pilares básicos que creemos que nos tres imos seguir traballando de cara ao ano 2025. E fora do casco, ímonos ás parroquias? Ímonos ás parroquias. Como resumimos? Fágame Voulle facer un esquema rápido. Estamos facendo obras en moitas delas. O último que fixemos no sitio máis alonxado, que é o lugar de Pastoriza, na parroquia de Ardán. Acabamos de inaugurar unha metade do seu acceso, pero temos obras en moitas delas. Temos na zona de Pedreiras, na parroquia de Canto de Area, tamén estamos intervindo. É verdade que surdiron algúns problemas, pero teñen visos de solución. Tamén invertimos en infraestructuras deportivas, invertimos tamén nunha aportación que fai o Concello dunha obra dunha estrada provincial, Campo Pardavila, que vai proferir a través de expropiacións pois unha senda que una estos dos núcleos, que tamén unha aposta importante. E estamos con outros proxectos que tamén están en marcha e que abarcan a outras parroquias que en definitiva levábamos invertindo xa bastante tempo. É verdade que para os concellos eu sempre me lamento e me queixo que nunca nos chegan os fondos, non? Pero a verdade é que penso que con carácter xeral, sempre haberá excepciones, somos vos xestores, é dicir, eu penso que todos os cartos que temos tratamos de invertilos do mellor xeito posible, pero o que nos vai comendo os orzamentos municipais é o gasto corrente. Eu vimos de presentar esta semana o proxecto de orzamentos para o ano 2025, que bo que se manteñan formalmente tamén os tempos. Eu estou contenta porque é a primeira vez que somos capaces de presentar un proxecto de orzamentos en prazo dentro do ano, inda que outras administracións incluso máis potentes non sexan capaces de facelo. Eu penso que vou ter esa estabilidade, ese rigor orzamentario, ese límite de gasto, saber os ingresos que vas a ter, os gastos que como máximo podes facer. Pero é verdade que prácticamente nun concello como o noso, que temos un orzamento cerca dos 18 millóns de euros, de 17,8, pois é verdade que prácticamente
prácticamente ese orzamento nos chega para o capítulo 1, que para pagar o persoal, temos 146 personas que traballan no Concello de Marín, e para o capítulo 2, que é o gasto corrente. E o gasto corrente é o que motiva o poder manter a maioría dos servicios públicos que prestamos de xeito obrigado e de xeito obrigatorio os concellos. Eu quero poñer o énfasis en 3 servizos que, igual que nos pasa en Marín, pasan na maioría dos concellos, que tiveron un incremento importantísimo e que nos está costando moitísimo aos concellos prestar. Un é o servicio de axuda no fogar, o conhecido como SAF, ¿no? Correcto. Tanto básico como o das persoas dependentes. Bueno, pues licitamos por primeira vez este servizo, é verdade que prácticamente estamos invertindo bueno, pues unha cantidade de diñeiro moi importante Que para os porcentaxe se concellos. leva dos orzamentos, máis ou menos? Bueno, o porcentaxe non lle sei decir, pero que sí lle sei decir é que desde o acabamos de licitar prácticamente duplicou o prezo. Entre o Estado e a Xunta se paga 12 euros a hora e prácticamente o acabamos de adxudicar por cerca de 22 e pico, o sea, hai unha diferencia moi importante. O que pasa en Marín, pois pasa na maioría dos concellos. Por poñer un exemplo claro dun servicio que subiu moitísimo de prezo e que os concellos estamos asumindo. Outro servicio é a licitación que a temos posta en marcha da recollida de residuos sólidos urbanos. Saben que no mes de abril vai entrar en vigor unha lei estatal que nos obriga aos concellos a repercutir a taxa nos veciños. Bueno, xa veremos a ver como facemos, porque estaríamos obrigados prácticamente a subir a taxa a totalidade dos concellos. É un servizo que vai salir moito máis caro do que sae e que se non se repercute aos vecinos é asumido polas arcas municipais, eso claramente. E logo licitamos, por poñer 3 exemplos que é onde poñemos certa medida o acento, a xestión da piscina municipal, que tamén subiu moitísimo de precio. Cambiamos o tipo de contrato, temos un contrato de servizos e efectivamente asume o Concello moitísimo máis diñeiro do que na actualidade, pero é un servizo moi recoñecido pola veciñanza, moi utilizado e que queremos prestar. Somente con eso, prácticamente o incremento do orzamento con respecto ao ano pasado se o levan estos 3 contratos e a partir de aí non poderíamos facer nada máis. É dicir, complexo para os concellos, temos un problema de financiación, eu me queixo en todas partes, porque a veces non estamos, se fala con carácter xeral nos distintos medios da financiación autonómica, todo o mundo tirando para a súa autonomía, pero penso que os concellos prestamos unha serie de servicios moi importantes e además penso que os prestamos porque os prestamos ben. O sea, penso que esa cercanía, esa relación que temos cos veciños nos fai bons xestores a hora de prestar esos servicios. O único que nos teñen que insuflar é máis orzamento para poder prestalos mellor e non ter este sufrimento ao longo do ano para cuadrar as contas, non? 2 capítulos son para investimentos e obras que quedarían para o ano que ven ou que entran nesta proposta de orzamentos que supoño que irán a pleno este mes ou cando... Sí, o día 12. O día 12. E endeudamento, si é que vai. Nos, no capítulo 6, que é o capítulo de inversións, no orzamento non levamos ningunha inversión porque non temos con que financiala. Como facemos as inversións de cara ao ano que ven no Concello de Marín? A través dos plans e dos convenios que temos firmados. Temos un plan máis provincia da Diputación, un proxecto presentado tamén para o plan extraordinario, que tamén, bueno, pues, unha humanización dunha rúa que é a de Tiro Navaljaner, que tamén é moi importante. E temos tamén convenios coa Xunta de Galicia, tanto con Augas de Galicia como coa Consellería de Infraestructuras para estas obras que prácticamente finalizarán o ano que ven. Está o colector de Río Lameira, que é unha obra de infraestructura hidráulica importante, sei que é unha obra complexa desde o punto de vista do saneamento, pero que nos vai permitir seguir pues, impulsando e estendendo esa rede separativa que permita, bueno, pues, que cada vez pues, sexa máis eficaz todo o sistema de saneamento. E a maiores estamos executando un plan de sostenibilidade turística que está xestionado con fondos europeos e que vai a permitir, bueno, pues, desenvolver o resto das obras que nos quedan por iniciar. Me refería antes a esa piscina de agua salgada na contorna do Paseo Alcalde Blanco, que será unha realidade, se todo vai ben, de cara ao próximo verán. Temos que tamén licitar un itinerario novo, porque está moi deteriorado, de cara ás praias, de cara á playa de Portocelo, tratando de chegar incluso a Demogor, para facer
Estes paseos que antes solo se utilizaban en verán, ahora se utilizan prácticamente todo o ano e mellorar sobre todo a súa mobilidade, que as bicis, a xente que cada vez pasea máis de todas as idades, pois poda facelo nunha contorna natural que invito a todo o mundo e sigue sendo un dos bons atractivos turísticos para a xente de fora, porque a todo o mundo lle apetece ver as boas paisaxes, as boas playas e disfrutar dun bo paseo. Estamos mellorando no clima, penso, estamos tendo un inverno, xa empezou o inverno, que parezca increíble, pero hoxe chove un pouco, pero estamos tendo unha boa temperatura. Pero aí tamén ten xestión vostede co Vaticano, por directa? Por ahora non. Pero non me negará vostede que estamos tendo un bo inverno. Sí, Ese paseo, lle podo decir que tanto pola mañán como pola tarde, se non nos escoita o alcalde de Sanxenxo, podemos decir que as playas de Masín son as mellores do mundo. Sí, pero non lle digas a ninguén, se non se nos enchen de xente, despois non temos sitio na area. Efectivamente, son playas moi boas, son playas moi urbanas, dunha arena fina e dun agua moi boa, e teño que decirlle que están cheas todo verán. Este venres, día 6, o fútbol sala, Marín, capital do mundo mundial? Do fútbol sala? Bueno, pues efectivamente, nos levamos tempo apostando polo deporte, creamos moitas escolas deportivas municipais e, sobre todo, somos tamén sede de albergar distintos eventos deportivos, por eso, bueno, pues tamén invertimos nos pabillóns. E tamén é un polo de atracción turística. É un polo de atracción turística. Eu penso que esta ponte hai varios ingredientes, pero un deles, polo que vai haber xente en Marín, eso repercute na hostelería, se ve claramente, por eso lle decía o do tempo, que as terrazas se usan con asiduidade, e si se nota, sobre todo en determinadas idades, cando van acompañadas dos pais, das familias, si se nota claramente cando hai eventos deportivos, porque son moi atractivos para a xente. Marín se patea moi ben, ten uns arredores que, mentras os nenos igual están no pabellón ou no campo de fútbol, pois se aproveita para ir tomar algo ou dar unha volta. Eu invito a todo o mundo porque efectivamente levamos anos apostando polos eventos deportivos e penso que é unha peza fundamental. Bueno, casi todas as capitales ou casi todas as cidades o que queren é traer, lóxicamente, xente, non? E os eventos deportivos son un dos reclamos fundamentais. Sí, hoxe en día en determinadas categorías, sobre todo dos nenos, que provocan que viaxen cos nenos moitas veces as familias, e que falen ben, e despois volvan. Levamos anos pues tamén organizando determinados campeonatos de España en distintas disciplinas, e eso sí se nota na cidade claramente, a verdade que sí. Claro, como está o Nadal? Como están os preparativos? Como están as luces? En Vigo xa empezou hai uns días, pero... Sí, empezaron uns días. Nos tratamos de manter a tradición de empezar no mes de decembro. Eu penso que, bueno, un mes de Nadal relevante, está ben. Nos mantemos a tradición de acender o alumeado navideño dentro das nosas posibilidades. O día 5 o faremos cunha chocolatada, que está todo o mundo invitado. Isto é este xoves. O faremos este xoves, o faremos diante da Praza de España, diante da Porta da Escola Naval, ali o final de Alameda, onde o facemos nestes últimos anos. Está invitado o Coro Talasa, que fará un pouco o acendido, que cumple 30 anos de trayectoria, un coro importante, cunhas voces maravillosas que temos en Marín. Bueno, creo que sairá ben. Temos unha programación de todo Nadal moi interesante, moi dirixida aos nenos e nenas, como pode ser natural. Temos un carrusel que, coa colaboración da Asociación de Comerciantes, poñemos na Alameda. O tren estará facendo as súas rutas do Nadal, tanto cos colexios como despois. É o gran atractivo do Nadal. E logo abriremos posteriormente tamén as carpas que teñen este ano no Parque Guren, concentrado pues as actividades tanto para os nenos como para a xuventude. Bueno, é un programa repleto, a mí me sigue gustando, o día que máis me gusta o Día de Reyes. Logo, posteriormente, pues prepararemos, como sempre, a cabalgata, que non deixa de poñer ese broche, ese punto final a un Nadal que sempre debe ser adicado aos nenos, familiar, nunha cidade como Marín, onde sempre hai ese rebumbio que implica o comercio, que implica as actividades, ao mercado, ven xente de fora que se xunta pois coas familias, e sempre hai un moi bo ambiente, verdade? Vostede é moito de Nadal? Bueno,
A mí me gusta celebralo. Non me importan nin as comidas familiares, nin os regalos. Si son esos ingredientes, sí. Non lle escapo a nada. Fai moitos anos que na miña casa se celebra Noiteboa, Navidade, fin de ano, Ano Novo, Noite de Reyes e Desayuno de Reyes, e o cumprimos. E a princesa Leonor na Escuela Naval, que supón isto para Marín e que recoñecementos hai que darlle, que distincións que soporta, que aporta, digamos, para Marín, para Galicia, para toda a tradición marítima e da realeza que ten, porque por aí pasou o seu abuelo, o seu pai, non? Bueno, pois efectivamente eu sempre digo que para nós a Escuela Naval é a nosa universidade. Quen que ir a ser marino ten que vir a Marín, cursar os estudios e demais. Ela é unha alumna, pois efectivamente, privilexiada, e nos estamos encantados de que este neste centro, como digo, de alto rendemento, non podendo lexir calquera academia do mundo, pois vir a Marín para nós é unha publicidade, pois que efectivamente recoñezcamos todavía máis pois a importancia de ter a única sede dunha Academia da Armada en Marín. A partir de eso, ela leva unha vida totalmente normal, coa súa promoción, e para nós, pois, efectivamente, igual que pasou co seu pai, sobre todo porque sempre lle vai quedar de cara ao futuro esa relación con Marín, donde precisamente pola súa idade pois acabe forxando pois amizades, vínculos e demais. Nos iniciamos un expediente no Concello para nomear a filla adoptiva, está ahora mesmo en prazo de exposición pública, terá a súa aprobación definitiva, e un pouco recoñecemento, e un pouco que de xeito institucional pretendemos darlle desde o Concello. É dicir, para nós estamos encantadas de tela, penso que un bo exemplo de valores e de principios de cara a xente da súa idade, da súa sobre todo pola responsabilidade que ten, e sobre todo porque de cara ao futuro eu penso que poñer en valor ese tipo de valores é efectivamente importante para a nosa cidade e importante para ese vínculo. A verdade é que despois, igual que lle pasou ao seu pai, co paso do tempo, así o día a Constitución será reina, e efectivamente, pois seguirá vinculada á Escola Naval, pudendo, como fan eles, visitarnos de cara ao futuro, pois algunha vez ao ano, para realzar ese prestixio de ter esa universidade, esa Academia da Armada, onde ano a ano estudian 600 persoas e que efectivamente teñen tamén a oportunidade de ser os seus compañeiros. Un vínculo positivo desde todos os puntos de vista. Eu só lle veo cousas positivas, é dicir, si de algún sitio de toda España, igual que pasou en Zaragoza e logo pasará en Murcia, en San Javier, pois elixe 3 sitios onde están ubicadas as 3 academias para a súa formación de cara ao futuro, pois penso que podemos contribuir e que temos que estar orgullosos pois desa cercanía, desa vecindade e sobre todo do seu recordo de cara ao futuro, que cando alguén de cara ao futuro lle fale de Marín non teña que explicarlle moito máis. Como lle gustaría acabar este paso, esta edición aquí de Falemos hoxe, señora Ramallo? Con que quere remarcar ou que quere dicir do que non falamos? Bueno, falamos de moitas cousas, como estamos en decembro, pois se poden xa felicitar as festas, pois agradecer sobre todo que de cara ao ano que ven, e tal e como está a política, e será un pouco ao mellor terminar como arrancamos, non? Que tal e como está o panorama político, que moitas veces non leva máis que a desazón ou a desgaste, pois penso que hai que facer un alegato de que se pode traballar en política de xeito educado, de xeito constructivo, que debemos facérnoslo ver todos, de que todo o que estemos deconstruindo agora será moi difícil de construir de cara ao futuro, que é moito máis fácil dar boas noticias ou de xeito demagóxico que contar a realidade, pero penso que en definitiva estamos nunha profesión que a algúns nos toca en algúns momentos da nosa vida de xeito voluntario, pero sobre todo que estamos nun momento de servicio público que debemos poñer en valor. Eu sí me gustaría acabar así, desexando que o próximo ano sea menos crispado. Que se cumpla. Foi un placer contar con vostedes nesta edición de Falemos. Bon Nadal, boa noite e hasta unha vindeira ocasión. Ben, pois moitas gracias, igualmente. Bon Nadal. Nos vamos a Policía, da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Marta Giraldez, alcaldesa do Concello de Meis, para, lóxicamente, facer este repaso e que tamén nos conte como prepara este Concello rural e cercano aquí a nosos estudios centrais
de como prepara o seu Nadal e como van a vivir. Así que non o perdan, será dentro dun instantillo. Programa ofrecido por Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, Xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. De novo estamos con todos vostedes e lle damos a boa noite e a benvida a Marta Giraldez, alcaldesa de Meis. Boa noite, benvida, como estamos? Hola, boa noite, moi ben. Que tal por Sevilla este congreso, que sigue todavía de actualidade do Partido Socialista? Pois a verdade é que, ben, eu creo que dese congreso pois vimos reforzados, vimos con ánimos renovados e, bueno, pois se sentaron as bases para o que van a ser os próximos 10 anos deste país e a verdade é que é moi interesante e, ademais, foi unha fin de semana non só de traballo, senón tamén de compañeirismo. Como ve unha política de Meis do Partido Socialista a política nacional nestes últimos meses? Bueno, pues, días, porque, bueno, cada día hai máis novedades ou máis alteracións. Pois a verdade a vexo con preocupación e a vexo como calquer veciño do meu concello, do outro concello pequeno, non? A verdade creo que nunca tanto a política nacional estuvo tan embarrada, tan fea, e tamén podría dicir que ao mellor fai tempo que non se ve tan baixo nivel político. Creo que a veces vemos máis nivel político nun concello pequeno, como calquera dos daqui, que moitas veces na política nacional. A verdade é que é unha mágoa, e a verdade é que tamén é unha mágoa pois que os bons datos, non? Por exemplo, os datos económicos, nadie fala de datos económicos que están sendo realmente bons. Aquí en España o debate sobre economía está fora do debate nacional. Por qué? Porque os datos son bons. E que se trate de desviar a atención a outras cuestións que a verdade eu creo que, pues, que máis pronto que tarde pues, que saian a luz a verdade. A culpa sempre dos outros? No, para nada, para nada. Eu a verdade que me coñeza e moita xente me coñece, pues sabe que son moi autocrítica e tamén son autocrítica e co meu partido, evidentemente, non? É certo que non estou dicindo que todo se faga ben, senón que a verdade que me dá pena que o debate sobre o importante, sobre o que lle importa a xente, se vexa desvirtuado por cousas que non teñen ninguna que non lle afectan á vida da xente, non? É verdade que é moi importante que salga a luz a verdade e eu estou super interesada en que eso sea así, que sexa pronto. Da intermunicipal de Valladolid falamos ou non? Bueno, a verdade é que a mí o que fagan outros, sinceramente me dá un pouco igual. Vin algún titular aquí na prensa de Pontevedra que a verdade é que teño que recoñecer que en Sevilla pois ainda nos fixe un pouco de gracia e a verdade que fixemos algunha broma co tema, non? E bueno, pois a verdade que sinceramente o que fagan outros partidos a mí me dá igual. Bueno, chegamos a Meis, entonces, o viaxe ben, todo ben? Todo ben, sí, bueno, efectivamente. Entonces, en Meis, que balance facemos deste 2004 que está rematando, señora Giraldez? Así un pouco en conxunto para os veciños de Meis, que nos entendan tamén os veciños de fora, e lo contamos un pouquiño máis a miúdo nos detalles. Pois a verdade é que o traballo, pois o balance foi un ano máis de traballo, a verdade é que con mesma enerxía e positividade que levamos estes anos que levamos gobernando, estes 5 anos, o balance, en resumen, foi bo. Presentámonos a moitísimas subvencións,
acadamos gran parte das subvencións a que nos presentamos. Eu creo que eso redunda nunha boa xestión, porque se van facendo cousas, están a facer cousas sin que vaya aos bolsillos e aos petos dos veciños e das veciñas, non? Se levaron a cabo obras que, que se había comprometido ca veciñanza, outras están en proxecto ou xa están a piques de comenzar. É dicir, que o resumen foi bo. A verdade é que evidentemente non alleos a outros problemas que poida haber, non? Na comarca ou no país, non? Que tamén evidentemente afecta aos nosos concellos. Cada vez os alcaldes o decimos todos, e de todos os partidos políticos, non? Que nos vemos totalmente afogados. O SAF, un servizo que estamos pagando e que nos afoga aos concellos, as escolas infantís, non? Que, Servicio de atención ao fogar, por efectivamente, o servicio de atención ao fogar. Nos no Concello de Meis incrementamos en estes 6 anos, triplicamos o orzamento en canto a servizos sociais, e aínda así estamos moi limitados, porque o custe da hora se incrementou moitísimo, pero evidentemente non queremos deixar a nadie no camiño, non? Moita xente ven e se queixa e dice que tardan moito en recoñecer má dependencia. Non depende do Concello, depende, neste caso, todo este trámite depende da Xunta de Galicia, pero sí que é certo que quen o paga fundamentalmente somos os concellos, e o mesmo pasa cas escolas infantiles. A xente ven nos medios de comunicación gratuidade do segundo fillo, gratuidade das escolas infantís, pero quen o paga somos os concellos, non? E a nós, ou con un concello como Meis, con un orzamento moi limitado, o que pagamos de servicio de axuda do fogar, o que pagamos, en este caso de escola infantil, ou o sobrecusto que temos en canto ao servicio de recollida no lixo, eso son moitísimos cartos que se poderamos dedicalos a outras cousas, poderíamos facer moito máis, non? Para os nosos veciños e veciñas. A mochila dos servicios sociais, do coste dos servicios sociais nos concellos pequenos, Meis está por debaixo dos 5.000, 4.800, 700 e pico. Que porcentaxe ten, máis ou menos, e canto lastra? Home, un porcentaxe... A ver, non quero mentir, non? Pero sí que é certo que, como digo, triplicamos o servizo e este ano quedamos curtos en esa partida. Bueno, que en ningún caso nadie queda no camiño. Pasamos de outras partidas aí para nosos servizos sociais. Eu creo que unha das bandeiras da nosa xestión, non en vano, creamos ademais servizos sociais que non existían, como o Roupeiro Solidario, Banco de Alimentos, pero a nos Meis é un concello con unha poboación envellecida, por tanto hai moita xente usuaria do servicio de axuda a domicilio, e unha parte importante do orzamento vai dedicado para custear ese servizo. Cantos veciños ou fogares se ven, digamos, que demandantes deste servicio? Máis de 140 usuarios, e temos xente en lista de espera, pero porque está sin resolver aínda a catalogación por parte da Xunta de Galicia. Situación. Sí. Orzamentos, xa que estamos falando de números e de contas, orzamento 2004, como vai? 2024, e logo falaremos do 25, como están? Estamos xa a traballar no orzamento do 2025, é certo que somos un goberno con maioría absoluta, temos a obriga de presentalos pronto, e estamos pendentes de varias cuestións. Me imagino que próximamente sabremos canto nos vai a corresponder pola subvención que recibimos da Diputación, e en función de eso nos metemos esa subvención nos orzamentos, e estamos a traballar en certas cuestións que agora, por exemplo, xa mañán falaba, que temos que asumir a partir deste vindeiro ano parte da persoa da técnica de turismo que vai a estar na Oficina de Turismo da Armenteira. Isto antes non se metía porque non lo pagaba totalmente a Diputación, agora nos vai a subvencionar unha parte, outra parte vai con cargo aos orzamentos do Concello, e así varias cousas que ainda temos pendentes de resolver, e a partir de aí xa nos poñeremos a traballar e a falar de números concretos. Que endeudamento ten o Concello? O Concello agora mesmo non temos débeda. A única débeda que temos é o préstamo que pedimos para comprar a finca e a casa de Parga. Unha deuda que estamos asumindo, que se está pagando mensualmente, pero quer dicir que o Concello de Meis é un concello que está equilibrado. Quer dicir, temos remanente, non moito, pero algo temos. Este ano se dedicou unha parte a pagar gasto corrente, e o único que temos é o préstamo da casa de Parga, que se está pagando mensualmente como corresponde. Facemos un repaso polas parroquias, pero antes, se lle parece, un pouco por centros educativos, centros culturais, sociais tamén, incluso a residencia de maiores ou centro de saúde. Non sei se xa está a licitación do novo centro de saúde ou non. Poña un minuto de resultado deste tipo de situacións. En canto a centros sociais, temos en case todas as parroquias un centro social, menos Santo Tomé, que San Vicente, que comparten o auditorio do Mosteiro Centro Multiusos. Nós, desde que chegamos, construímos o centro social de San Martiño. O anterior goberno é certo que se lle concedera unha subvención, pero quedara deserto. Nós tuvemos que rediseñar o proxecto, e hoxe en día é un dos centros sociais que máis actividade ten no Concello. Temos pendentes facer unhas obras no Centro Cultural de Paradela, que é un edificio antigo e que leva
uns anos, bueno, que precisa pues, unha reparacións en canto a tellado, en canto a exterior, que, bueno, agardemos poder facelo por neste vindeiro ano. E en canto ao tema de centros sociais ou centro de saúdes, acabamos de recuperar o consultorio médico de Paradela, que desde que a Xunta o pechou estaba, bueno, pues, cerrado e se estaba deteriorando. Agora queremos destinar aí, bueno, pues, un dos locales pues, a unha traballadora do Concello que agora mesmo, pues, como estamos a levar a cabo obras na escola infantil, como sabedes, foi a última subvención a que optamos co anterior goberno da Diputación, máis de 400.000 euros que estamos a invertir na mellora da escola infantil e tamén das escolas unitarias que están na parte baixa. A obra vai a bo ritmo, nestes próximos días terei unha xuntanza coas familias para ir indicándoles como van. É dicir, que en canto a centros educativos, bueno, pues levamos invertido, pues, a verdade, mellorado esos centros educativos. Todavía hai moito máis que mellorar, obviamente, non digo que non. E en canto a centro de saúde, bueno, pues, mantiven unha conversa fai apenas unha semana co xerente da área sanitaria e me confirma o que xa sabíamos. Aínda non está licitado o proxecto. Cando nos visitou o Conselleiro de Sanidade, cando firmamos o convenio aló por o ano 2022, se nos dixo que iba a estar licitado o proxecto a finales dese ano, non estuvo. Pasou todo o 2023, non estuvo, e estamos a finales do 2024 e todavía non se licitou o proxecto. E outro día lle dicían unha carta ao conselleiro que en campaña electoral o anterior conselleiro de Sanidade veu a Meis a facerse unha foto diante da finca que comprou este goberno do Concello de Meis e a prometer que votaran ao seu partido para que houvese centro de saúde. Agardo que non se mentira aos veciños e veciñas, pero certo é que xa tiña que estar licitado o proxecto e a día de hoxe ainda non o está. O outro día me dicía o xerente da área sanitaria nesa conversación telefónica que había unha partida xenérica dos orzamentos, que non leva o nome e apelidos de Meis, eso é o que me preocupa, no que aí estaban consignados o custe... En algúns medios saleu publicado eso, sí, en algúas informacións. Sí, o custe do centro de saúde, pero parece un pouco difícil saber que está consignado o custe se ainda non temos un proxecto, non sabemos canto vai a costar, non? Eu, en todo caso, agardo que iso xa é verdade, se lle dixen a él, o gallase é verdade, porque o que leva pelexado este goberno porque mes teña un novo centro de saúde e moito ademais. Pero máis todavía porque teñamos médicos, que é o que máis me preocupa. A eso quería preguntar, como están os servicios médicos? Bueno, pues fai un par de semanas tivemos problemas importantes, solamente tiñamos un facultativo dos 3 que tiñamos que ter. Estos días hai días que, bueno, que temos os 3, outros días que non, que ven unhas horas un deles. E me dicía o xerente, cando falei con el por este tema, que isto era debido ao concurso de traslados, que estaba vendo certos problemas, pero, bueno, vexo tamén a través dos medios de comunicación que noutros concellos limítrofes tamén están a ter esta mesma problemática. El me decía que en poucos días iba a solventar e espero que así sexa, pero, bueno, é certo que tiñamos... Fai 2 semanas había familias que me decían que non tiñan cita ata o día 3, o sea, ata o día de mañán, non, para unha cita médica. E as parroquias e os lugares, mantemento, melloras, camiños, como están os servicios alumeado, saneamento? Bueno, pois en estes últimos 2 anos fixemos unha inversión importante en saneamento, que é un dos servicios máis necesarios no noso concello, que afectaba pois a parte da parroquia de San Salvador de Meis e a parte da parroquia de San Vicente. Se saneou unha parte moi importante desas parroquias. Agora temos xa contratada unha obra que no lugar de Lantañón, que é parte da parroquia de Paradela, que tamén se vai a poñer saneamento e se van a mellorar as estradas na zona do Noval, na parte alta dese lugar. Estamos a traballar nun proxecto para sanear tamén parte da Armenteira, que tamén hai certa parte na zona de Balboa que todavía pues, non teñen ese servizo. E, bueno, pues estamos mellorando. Acabamos de inaugurar a semana pasada unha estrada que une Couso, parroquia de Armenteira, con Batán, Santo Tomé. Estamos a levar a cabo obras de asfaltado na Pubuxeira, San Vicente, en San Martiño. É dicir, bueno, estamos avanzando pouco a pouco. Sei que hai moito que facer e tamén estamos a traballar xa nos proxectos do vindeiro ano que vamos a levar a cabo obras de asfalto en lugares que temos tamén comprometidos cos veciños, como San Lourenzo, tamén parte de Paradela, tamén parte de San Salvador. É dicir, estamos levando a cabo pouco a pouco o que vamos prometendo aos veciños. É certo que hai vías moi deterioradas, pero é que hai que ir por orden de prioridade, non? É certo que unhas están peor que outras e tratamos de atallar o que está peor. Para remate de todas esas obras e as que están en marcha e as novas hai que subir impostos? Bueno, nós subimos os impostos fai un ano, o están empezando a ver os veciños agora, subimos un pouquiño o IBI, subimos tamén un pouco o lixo, que eso foi o que están vendo os veciños agora, esta segunda parte do recibo. O IBI entrará en vigor no próximo ano, e a verdade é que é unha medida, eu dixen no pleno que o subimos, que para min non era agradable, seguramente fose a máis desagradable, pero que non ten esta alcaldesa, como ningún alcalde, unha variña máxica para tocarlle así a caixa do Concello ou a conta bancaria do Concello e que se incremente. Como dicía ao principio da entrevista, se cada vez temos que asumir cousas que non nos corresponden, que son competencias impropias, como falo do servicio de axuda a domicilio, o tema da escola infantil,
O lixo en Meis é un servicio que é totalmente antieconómico, que pagan os veciños, aínda coa subida, lle sigue facendo un burato de máis de 100.000 euros anuales ao Concello, que para un Concello como Meis son moitísimo, pois o que temos que facer é arrimar o ombro, como en todas as familias, cando as cousas van mal, todos temos que abrocharnos un pouco o cinturón e axudar, e en este caso, pois todos os veciños temos que esforzarnos un pouquiño para que o noso Concello poida seguir avanzando. É certo que a medida pois non é grata ter que tomala como goberno, para mí foi a máis ingrata que tiven como alcaldesa, pero aínda así, pois con todo isto que temos que asumir, pois case non chega, non, nin para facer frente a todo o que asumimos os concellos. E outros proxectos como Minuto de Resultado, onde está o Parque Acuático? Bueno, como sabedes e sempre explico, o Parque Acuático non é un proxecto que derive ou que dependa do Concello, non? O Concello fixo o que tiña que facer co Parque Acuático, dar a licencia, que por certo a dou este goberno, que eu presido, non o anterior, e facer unha obra de unha inversión de máis de 100.000 euros, que é a obra de bombeo, non, para bombear a auga ao Parque Acuático e para bombear as aguas residuais, e todo o demais depende da empresa, que agora hai unha empresa nova. Os terreos non son do Concello, son dunha comunidade de montes, e o que fixo o Concello durante todos estes anos de retrasos na execución do Parque Acuático é estar ao carón dos veciños en todas as desfeitas que se provocaron. Cada vez que chove, pois baixa o barro, o Concello ten que ir a limpar as estradas, ten que ir limpiar eiras de veciños, ten que socorrer os veciños cando hai pois esas escorrentías. E, bueno, pois as últimas novas que teño en relación ca empresa, que parece que agora paseniñamente se está cumplindo co que se había prometido, por lo menos tan co proxecto de urbanización, se lle requiriu que melloraran unha zona duns muros que habían caído e que había unha zona perigosa para un camiño por onde transita a xente todos os días, e a empresa o está executando. É certo que estas últimas semanas, cando houve algún problema de necesidade de limpeza de pistas ou de socorrer a algún veciño ou de facer algo que lle causou o barro que baixaban, a empresa respostou, e eu agardo que este parque acuático chega ao seu fin e abra as súas portas, non, como les dicen, porque é un proxecto moi bo non só para Meis, que tamén, senón para toda a comarca, e non solamente por postos de traballo, senón por todo o que redunda en canto a turismo, en canto a visitantes. Os efectos colaterales que ten, ¿no? Exactamente. Que non só sean negativos. E Parque Eólico de Monte Castrobe? Bueno, o Concello se posicionou, foi un dos concellos pioneiros que se posicionou en contra dese parque eólico xa fai máis de 2 anos. No Concello de Meis se fixeran xuntanzas con todos os concellos limítrofes, Pontevedra, Pollo, todos os que Barro, todos os que nos rodean. Fixemos alegacións todos os concellos, fixeron alegacións ás comunidades de montes. Eu tamén, como presidenta da Fundación Monte Castrobe, do campo de golf, tamén fixemos alegacións en contra. E, bueno, agora coñecemos recentemente pois que houve unha modificación nese proxecto, que dos 3 muiños, non, que iban eólicos que iban en Meis, agora quedan 2, e, bueno, pois o que estamos evidentemente ao lado dos veciños, seguiremos recurrindo, pero parece que, bueno, pois é o que nos queda, non? Parece que xa está decidido, a Xunta dou visto bo a ese informe de impacto e a continuación do proxecto para adiante. Nós o que trataremos é de defender os intereses dos nosos veciños e do noso Concello, porque, bueno, ese parque que se eliminou, ese eólico que se eliminou, é porque Patrimonio fixo un informe en contra, estaba ubicado cerca arredor, no carón de donde hai restos arqueolóxicos e donde o Concello de Meis e tamén os concellos da contorna temos outro tipo de ideas para esa zona, outro tipo de ideas de futuro que non pasarían por un parque eólico, pero, bueno, evidentemente o que temos é que tratar de defender o noso. Para o noso Castrobe é o pulmón de Meis, e ademais o pulmón de toda a comarca, non? Nos colocamos ali un banco, que é un banco de madeira que nos costou ben pouco e que é unha das zonas miradores máis visitados, non, de toda a nosa comarca, porque a verdade é que as vistas son espectaculares. O campo de golf é un dos referentes tamén turísticos en esta comarca, milleiros de persoas visitan esa zona, non, nos meses de verán, e a verdade é que os eólicos desvirtúan, non, esa imaxe de natureza, de tranquilidade que hai no cumio do Castrobe, pero evidentemente os concellos o que temos que fazer é seguir alegando e recurrindo e estar ao carón dos nosos veciños. Como está funcionando precisamente o campo de golf? Pois ben. Como está esa fundación e, bueno... Pois precisamente este día 5 temos un patronato, temos 2 patronatos anuais, e a verdade é que conseguimos en estos 3 últimos anos remontar moitísimo, ver unha baixada moi importante en canto a números de socios, que redundou no seu día na baixa dos salarios dos traballadores. E, bueno, pois a verdade teño que dicir que desde que eu son presidenta, pois os traballadores foron recuperando casi o 100% do seu poder adquisitivo, se lle foron reintegrando esas cantidades que se lle foron baixando, e se lle foron actualizando os seus salarios con arreglo IPC, o número de socios se incrementou, e a verdade teño que dicir que o campo de golf de Meis é un dos mellores campos de Galicia. A verdade é que a xente que o coñece
dese mundo do golf, que eu non coñezo, pois me fala maravillas de él. Se contratou unha nova persoa como greenkeeper e como xerente, unha muller, pois fai pouco máis dun ano, que a verdade é que o seu traballo se está a notar agora, non? Pois no estado do campo e bueno, pois a verdade é que teño que decir que o campo pois pasou de ser un punto conflictivo en canto, bueno, pois a verdade é que había pois malestar dos traballadores ou en canto a instalacións, e agora o que estamos, a verdade é que nun momento de tranquilidade, e acabamos pasado mañán mesmo, vou afirmar nunha notaría, se negociou cos comuneiros, cos propietarios do terreo, pois a renovación da concesión por 30 anos máis, e é un momento de tranquilidade, a verdade. De que xeito isto é un polo de atracción turística para Meis e para a comarca? Bueno, pois nos lo dicen incluso alcaldes de outros concellos, e moitísima xente que ven a veranear a concellos turísticos, como por exemplo Sanxenxo, que ven a xogar o golf, e moita xente ven a xogar o golf desde Madrid e de outras capitales todo o ano, porque lle resulta máis barato coller un avión, aloxarse nun hotel e vir a xogar a Beis, que o mellor xogar nun campo de golf de Madrid. E a verdade é que dice que o que disfrutan aquí, esa tranquilidade que teñen aquí, pois na nosa comarca, e aparte que en 10 minutos están no alto dun monte xogando golf, que poden estar na praia, non? A verdade é que milleiros de persoas visitan o noso concello grazas ao campo de golf, e creo que o temos que protexer e o temos que seguir mimando. Cale, digamos, a preocupación o que está facendo, ou cale a aposta do Concello de Meis polo turismo rural, principalmente, polo de golf, polo todas as potencialidades que ten, as rutas, os sendeiros, a ruta da Pedra da Auga. Que está facendo aquí? Meta todo nun paquete, porque empezamos a ir mal de tempo, señora Giraldez. Sí, pois simplemente dicir que o turismo en Meis é totalmente distinto que nos demais concellos. Non somos un hotel de grandes establecementos hoteleiros, pero sí de moitas casas de turismo rural, tamén de vivendas vacacionais, e o que tratamos de ofrecer é isto que acabo de dicir, pois verde, tranquilidade, o sonido da agua. E o Concello, pois, o que fai é promocionar. A nosa ruta de Pedra da Auga está máis que promocionada, é certo que forma parte da variante espiritual, pero hai moita xente que venga a facer a ruta e que venga a disfrutar un domingo simplemente do Concello de Meis. Pois, o que tratamos é de mantela a punto todo o ano. Conseguimos abrir fai apenas un par de meses o bar e o establecemento hosteleiro que hai na ruta da Pedra da Auga, que xa está funcionando, e nos comenta a concesionaria que lle está indo realmente ben, solamente dice que solamente cos peregrinos que pasan aquí por aquí a diario vivimos. E o resto das rutas o que tratamos é de mantelas, algunhas precisan, estamos pouco a pouco levando a cabo mantemento de pontes, de balaustradas, e tratamos, bueno, pues de mantelas en bo estado, porque a verdade é que as rutas, sempre falamos de crear rutas, pero o importante non só é crealas, senón é que mantelas en bo estado, e para un concello pequeno pues é un custe importante. Claro. E as feiras aportan valor a isto? As feiras, a Festa dos Callos, a Festa do Viño, os, Meus Viños, ou incluso a Feira do Cabalo, ou as outras feiras que se fan ao longo do ano? Claro que sí, pois Meis é un concello que, bueno, pois que agora mesmo temos estabilizadas. Bueno, a Festa dos Callos este ano e os anteriores foi totalmente un éxito, é un dos referentes na axenda festiva no verán, igual que a feira do 15 de agosto, a feira do Cabalo, que despois de uns anos que durante a pandemia pois simplemente foi feira, pois agora xa temos unha feira moito máis grande con actividades que vamos complementando durante un día, pois completo da mañán á noite, e a verdade é que a xente do mundo do cabalo tamén xa é unha cita, non obrigada, pois que nos venga a visitar. E Meus Viños, que este ano pois que xa foi a súa quinta edición, e realmente tamén xa se consolidou. É unha das feiras tamén, que é totalmente distinta a todas as demás festas que temos na nosa comarca, con un formato pequeno pero con moito encanto, e a verdade é que, que os veciños e veciñas do noso concello dicen que temos que seguir traballando e mimándoa, porque é uns dos referentes xa, igual que outro tipo de festividades. O concello colabora coas comunidades, non solamente con eso, senón coas comisións de festas, con todas as parroquias, cunhas subvencións de concurrencia competitiva a que se presentan todas as asociacións, e a verdade, e sobre todo comisións de festas, non? Temos unha parte que é comisións de festas, outras asociacións culturales e outras deportivas, e o que tratamos é que todas elas botarlles unha man, porque non solamente son as festas que organiza o Concello, que tamén, senón as que hai por todas as parroquias, que nos dan moita actividade cultural. E como se fai o Nadal? Como se presenta o Nadal con todas estas factores que acaba de describir, e que xa estamos, xa hai luces encendidas, non? Non, as luces nosas encendemos este pero sábado. Si en Vigo xa empezou hai un mes o Nadal. Pero en mes somos distintos hasta para eso. Encendemos o día 6 e comenzamos as actividades de Nadal. Pois vamos a presentar a campaña de Nadal, deste Nadal Premiate en Meis, coa que tratamos tamén de botarle unha man ao comercio, e tamén comenzamos o día 22 pois coa Feira de Galo de Corral, que tamén é un dos referentes no noso concello, e ese día vai a ir complementada con unha actividade para nenos e nenas que nos vai a visitar Papá Noel, é o día 22 de decembro, o día da lotería,
e ese día Papá Noel vai a visitar Meis, e logo vamos a ter pois, actividades culturais, temos os concursos que temos todos os anos de diseño de fachadas, de establecementos comerciais, tamén de vivendas privadas, de postais de Nadal. E, pois a verdade é que rematamos coa cabalgata de Reis, que este ano tamén vai a ser distinta, porque o día 5 é domingo, e a cabalgata que é pola mañán vai a percorrer todas as parroquias do Concello, e logo teremos ao mediodía a recepción na Praza de España habitual xa, na que todos os nenos que nos visiten van a ter un agasallo. Como definiría a situación da Mancomunidade despois da moción de censura que era vostede a que presidía antes, e como están as relacións ahora mesmo das forzas políticas con respecto ao Partido Popular que goberna? Bueno, pois teño... Como moito un minutiño, sí, nada, pois é unha mágoa, porque o que fixo aquela moción de censura é romper esa situación de consenso que había na Mancomunidade, non se volveu a repetir unha foto na que todos os alcaldes con independencia do color político estábamos xuntos velando polo que nos queríamos, non? Que o traballo que fai a Mancomunidade. As cousas cambiaron bastante, agora pois, a veces nos enteramos pola prensa que nos visita unha delegación e nos avisa aos alcaldes, que somos os que representamos a Mancomunidade, pero sí que se leva esa delegación a outras institucións. E o que estamos a ver é que a política está máis que nunca dentro da Mancomunidade, pero que se olvida a presidencia é que 5 dos 9 concellos os presiden alcaldes de outro color, que somos alcaldes do Partido Socialista. E a verdade é que é unha mágoa porque esa imaxe de unidade, que redundaba tamén en beneficio da comarca, pois se rompeu con aquela moción de censura e non se arreglou con todos os pasos, creo que erróneos, que foi dando a presidencia posteriormente, como o nomeamento da Delegación de Turismo ou da Vicepresidencia, que en todo caso pois, foi un órgano para rachar todavía máis o que se racharan ca moción de censura. E a calidade dos servicios que prestaba en comunidade se ven afectados por esta situación política? A ver, a Mancomunidade ten uns traballadores que eu sempre digo excepcionais, que fixeron sempre un traballo excepcional con lealtade a quen está gobernando, que o que teñen que facer e o que eu nunca poñería nun aprieto para que non o fixeran, igual outros non poden dicir o mesmo, e a verdade é que os servicios, evidentemente, os seus problemas como hubo sempre, pero se siguen prestando con normalidade. Señora Giraldez, en un minutiño, que quera remarcar ou que quere aportar do que eu non lle preguntín? Bueno, simplemente, pois xa que teño esta posibilidade de estar aquí, pois desexarlle aos meus veciños e veciñas, bueno, a toda a comarca, pero fundamentalmente os de Beis, unhas felices festas, e que, bueno, que o Goberno do Concello de Meis vamos a seguir traballando, pois con humildade, como fixemos hasta ahora, pero con toda a ilusión e con toda a forza para ir conquerindo todos aqueles retos, non? Que queremos e a onde queremos levar a Meis, e eu estou convencida que con traballo e con esforzo todo se vai a conseguir. Marta Giraldez, alcaldesa do Concello de Meis, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Bo Nadal e hasta unha viñeira ocasión. Moitas gracias, boa noite. Igualmente, hasta a próxima. A todos vostedes os emplazamos hasta a semana que ven. Isto foi todo o que nos deu esta edición de Falemos, que será máis e mellor, se é posible, a semana que ven, así que non o perdan. Gracias por estar aí, saúdos. Programa ofrecido por A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.